Mañá será soterrado Pepe Matalobos, José Porto Matalobos, que falecía no seu domicilio logo de unha enfermidade que nos últimos días facía que xa non podera compartir cos amigos charla e tertulia. Nós queremos enviarlle dende aquí a súa muller Socorro, aos seus fillos e, por suposto, a todos os amigos de Porto Matalobos as nosas condolencias e, por suposto, convidalos a que, se así o desexan mañá, participen nesa conducción do cadáver. Decirlles tamén que non era Porto Matalobos home demasiado achegado a dar entrevistas nos medios de comunicación. Gustaban os medios, non en vano era xornalista, pero tiñalle tamén un aquel a aparecer, sobre todo na televisión. Estivo aquí, probablemente sexa a súa última comparecencia ou a súa última entrevista en canto aos medios de comunicación se refire. Estivo aquí en Estrada Televisión en un café con gotas, falando ademais con un servidor do divino e do humano. En homenaxe á súa persona, queremos precisamente agora ver un momentiño de esa entrevista dese café con gotas con un home, Porto Matalobos, Pepe Porto, que se vestía polos pés. Descanse en paz. Momentos son os que ti mismo te das conta e te percatas de que efectivamente aquela estrada que ti viches nacer, sí. Nacer ainda está nacendo hoxe outra vez, sigue nacendo sempre, sí. E progresando, pero daste conta de que efectivamente foi un momento, era un momento, naquel intre, pois foi cando viches que onte aquilo non estaba, hoxe está isto, e vai andando, sí, é con a bola de neve que vai, sí. E de alcaldes? Alcaldes eu conocí. De alcaldes, conocidos todos, claro. Sí, todos, bueno, todos desde a época en que o neno se convierte en periodista. O primeiro alcalde que conocín foi a don Benito Vigo Munilla. Don Benito Vigo, na avenida. Sí, que... Que? Porque cando vi a don Benito parece que me reverenciaba diante del, porque era un home que tiña a estrada sempre baixo do seu mandato, baixo das súas reglas, porque daquela non había ninguén que se desfasara. Xa. Porque, sí. Como para desfasarse? Eu recordo cousas, anécdotas curiosas, anécdotas pequenas que de don Benito Vigo cando terminou o seu mandato, que despois veu xa a guerra, foi Alfonso Constenla, que era un militar mutilado, claro. E aí empezamos. Claro. Mandura, sí. Un detrás do outro. Foi el o que se fixo, e despois xa a partir del veu Antonio Muñiz Cruces, que foi o que fixo os xardíns da Alameda. No tempo del foi cando se fixo os xardíns da Alameda. E diseñaríaos o primeiro tenente de alcalde, que era don Jaime Aguilar Polo, era un maestro natural de Palencia, que foi doume clase a min moi